A miña historia co galego. Unha iniciativa do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, porque todos e todas temos unha historia co galego. Alicia Ponte Bustos, alumna de Celga 4. Ola, boa tarde, chamo Alicia e veño a contarvos a miña experiencia co galego. A verdade é que sempre fun castelán falante, na miña casa sempre se falou castelán, mas a raíz de preparar unhas oposicións e precisar o título do Celga, apunteime ás clases preparatorias da Escola de Idiomas de Lugo. Coñecín un grupo moi divertido, moi ameno, gozamos moito, pasámolo moi ben e tamén aprendín moito. Entón, o meu obxectivo é facer unha reintegración ca lingua galega pois no meu día a día. O primeiro paso foi que no meu traballo, cando entra xente a mercar a miña tenda, pois procuro falarlles galego e así practicar un pouquiño máis. Saúdos! A miña historia co galego é un podcast do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, encuadrado no proxecto didáctico integrado Radio na Biblioteca. E ti, tamén tes unha historia co galego? Mándanos o teu audio, vídeo ou texto ao correo do EDLG eoi.lugo.edlg@edu.xunta.gal.